necesito que me des o teu permiso para gravar xa a voz e poder usalo para o meu traballo, tal anónimo todo isto. Sin problema, Vale. máis que permitido. Vale, moi ben. Entonces, tú vais na Cántara da Moura. Estuve na Cántara da Moura. Sabes que contan ali, hai algún conto, algunha historia, algunha lenda que conten por ali? Sí, bueno, a mesma lenda de sempre. Conta. Que aí había unha moura escondida, que naqueles tempos unha moura entendíase como unha rapaza de longos cabelos castaños. Bueno, describes así basicamente porque a xente toda desta zona non suele ser personas rubias con ollos azules. Baixaban os mozos de Corzos para intentar namorala. Entonces tirabanlle como se fosen unhas monedas, esas recollían, convertíanse en pedras e se seguían con ela, pois podían marchar libres. E como non a conquistaron, pois de aí a que haxa tantas pedras no lugar, porque se visitáis a Cántara da Moura está cheo de pedras que dicen que eran todos os homes que intentaron conquistar a Moura e que quedaron ali petrificados. Embraiados. Vale. Eso, cerca de Corzos, onde che o cubo. Sí que me sona. Contan algún conto do cubo? Sí, bueno, contan o das ferraduras do apóstol Santiago, por eso dicen que o patrón do pueblo é Santiago, porque dicen, xa moi antiguamente, que chegou a pasar por ali que deixou unhas marcas como se fosen unhas ferraduras de cabalo nunha pedra, que hai unha pedra ali, pero eu creo que agora xa non se chega a ver, se queres fotografialo ou cualquier tema. Non as biches tú logo? Eu non as vi. Pero sei que sí que se contaba. Porque, que non contaba? Porque en Corzos hai unha capilla e se fose por tal o propio santo debería ser a Virgen de Fátima, que é a que preside a capilla e antes estaba na iglesia. Cando dicen que apareceron aí, que lle apareceron uns pastores ou uns homes de Corzos que mandaron facer o Santiago, que é o propio patrón do pueblo, e por eso se creou aí. E iso a min contoumo o cura do pueblo, que era don Ramón, que agora xa non está, pero é o que contaba, que me contara esa lenda. E cando che contou? Acordaste? Xa vai moito tempo, creo que a conversación surgiu así un día arreglando a iglesia para a festa, que lle preguntei a ver de onde viñera a figura do Santiago, porque é moi bonita, a verdade. E foi a única persona que che contou? Nunca... Sí, nunca lle comentei a nai demais, porque ao final a xente maior do pueblo, cando quedas a falar con eles, pois falas de temas de actualidade ou cousas que pasaron de antes, non te centras tanto nas lendas, sabes? Non che contou, tú non sabías a ragodeo. Non, nunca falamos do tema. Vale, logo, bien. Lagoa da Serpe. A Lagoa da Serpe. Sona che algunha historia que contaron da lagoa? Sí, bueno, contame, sona má historia de que todo o mundo conoce, ao final aquí na Veiga é super famosa. Nada, o típico de que estaba a moza, todos se centraban nesta zona polas mozas, non sei que lle pasaba aos homes da Veiga, que nada, que eso, que lle disparou cunha espada, bueno, que lle clavou unha espada, que logo se casaron ou algo así. Tampouco estou moi posta no tema da lagoa, porque ao final esas lendas que están como a da Cántara da Moura ou a da Lagoa da Serpe, que as podes buscar en internet nun minuto, prestaslle menos atención que, por exemplo, pues, de Santiago de Corzos, os que contou o Iago. Ya da Lagoa da Serpe, como te enteraxe dela? Nada, por faladas, de que falan ao final, ahora está super de moda, entonces pues, este contache a historia dunha forma, este contache a doutra. Pero bueno, por xente do pueblo, máis que nada. Conversacións. E para que contarían estes contos, para que os contaban? Eu creo que era máis informativo, rollo para que a xente sepa o que hai e do que se pode falar e tal. Xa despois de temas de sátira, xa é outra cousa, pero creo que era máis rollo, pois navega isto e contábase naqueles tempos que pasaba isto. Nada de medo, nin nada polo estilo. Polo menos, vaya, a mí non me contaban. E serían verdade estas cousas que contaban? A da Cántara da Moura, 100%. Bueno, non se sabe, na duda está todo. Se tú teis ese pequeno porcentaxe de que pode ser verdade, sempre crees. Contos do demo, ya así, nunca escutaches. Eu do demo menos, pero en Corzos falábase moito da Santa Compaña. Que era, eu min toda a vida me meteron un montón de medo ca Santa Compaña, porque en Corzos está o pueblo e esta iglesia un pouco alejada. Entón, nós cando salíamos de noite a xogar, dicíanos os nosos pais, non salgáis por aí que ven a Santa Compaña polo camiño da iglesia. Como estaba todo oscuro e viña as vías, eu cagaba me viva. Non a vin, pero sabes, eu cago me viva. Pero, sí, bueno, logo típico do demo, pois non fagas isto que vai baixar o demo.
Pero nunca tuve situaciones paranormales. O das crines dos cabalos... Sí que o escutei, pero nunca... É que na miña casa xa vai moitos anos que non temos cabalos, entonces non había como esas historias de tal. Pero bueno, o típico de que unha vaca se volvese louca e que pensasen que era o demo ou unha bruxería, pero sigue pasando hoxe en día, rollo, a xente que estamos metendo a erva, estropeas un tornillo, claro, xusto, estropeas un tornillo e dices, isto foi unha bruxa, porque como pudo romper isto, sabes, cando é por uso, sin máis. Sempre se intentaba pues, que o párroco, é certo que os curas naquela época eran unhas persoas que limpiaban esas zonas. Entón sempre estaba o trueque de douche tanto diñeiro, tú limpiasme eso, darme unha misa e eu quedo libre, e a xente borrábase. Por diñeiro o que fora. Moi ben, pois xa está. Muchas gracias, don Pablo.